semana ninguén ten vergoña de vir en pixama, vir cun sombreiro cun calcetín de cada cor. A tradición do entroido galego é a mellor, concretamente do meco, sobre todo no instituto. Adoro participar, sobre todo cando hai que vir en pixama. O meco normalmente queimase o mércores de cinza. No noso instituto acostumábase a queimalo, pero agora xa non se fai, cousa que considero que se debería recuperar. O meco é unha figura tradicional do entroido galego. Representa case sempre un personaxe satírico que simboliza os defectos, abusos ou problemas da sociedade. Pode ser un político, un poderoso, unha idea malvada ou mesmo algo abstracto, como a fame, a guerra ou a corrupción. Cada ano o meco cambia, porque serve para rir, criticar e protestar. En numerosas vilas o meco manda durante o entroido. Colócase nun lugar visible e público os seus mandatos, que son ordes burlescas para a xente, como vestirse dun xeito concreto, facer trasnadas ou romper normas de forma simbólica. Na cultura popular galega, a lenda do meco fala dun crego que abusaba das mulleres da zona, aproveitándose dun suposto dereito medieval que lles daba poder aos señores sobre as persoas que vivían e traballaban nas súas terras. A queima do meco simboliza o castigo do pobo, que se rebelou contra el e o matou. A lenda de Xan de la Meca ten moitas versións, pero todas coinciden en que era un sacerdote libretino e maltratador que, tras cometer varios excesos, acabou aforcado dunha fogueira en O Grove como vinganza dos seus veciños. Ao final do entroido, o meco é xulgado públicamente, acusado de todos os males do ano e finalmente queimado ou enterrado. Este acto simboliza a purificación, o peche do entroido e o comezo dunha nova etapa. O meco representa a liberdade de expresión, a crítica social sen censura, o mundo ao revés propio do entroido. É unha tradición moi antiga ligada aos ritos de renovación. O meco colgase ao inicio do entroido e queimase o mércores de cinza, dando lugar ao comezo da Coresma, que son os 40 días despois do mércores de cinza. Na antigüidade, os católicos non comían carne durante estes días, pero agora isto modificouse e só se fai os venres. No contexto do instituto, o meco tamén funciona como unha forma de crítica. Pode representar problemas que vivimos a diario, demasiados exames, moitos deberes, normas moi estritas, falta de material ou mesmo o estrés do alumnado. Por iso, dice que o meco é a voz dos estudantes. Primeiro, colócase un moneco nun lugar visible do centro. A partir de aí, cada día lanza un mandato. Vir en pixama, con sombreiro, cunha cor concreta ou mesmo disfrazados. Todo isto axuda a romper coa rutina e crear un ambiente máis festivo no instituto. O venres vimos o instituto disfrazados por cada clase e facemos un baile que ensaiamos semanas antes. E logo queimarías o meco, tradición que se deixou de facer polos fortes incendios de 2017 en As Neves, que isto gustaríame recuperalo. Para rematar o entroido, léese un sermón e, nalgúns casos, o meco queimase ou retírase, simbolizando o final da festa. No caso de Salvaterra de Miño, o meco represéntase como unha lamprea porque este animal é un símbolo moi importante da vila. A lamprea está ligada ao río Miño, que marca a vida económica e a cultura da zona. É un produto tradicional e moi recoñecido en Salvaterra. Forma parte da identidade local, igual que noutras vilas o meco representa outros elementos propios. Así, o meco cambia segundo lugar porque serve para representar o que identifica a cada pobo e para facer críticas ou burlas desde algo próximo á xente. En Salvaterra, usar a lamprea fai que o entroido sexa máis propio e recoñecible para a comunidade. O meco, o moneco que representa a entrada do entroido, queimase o mércores de cinza, xa que o meco representa o traste, o ridículo, os vicios e os pecados. Con esta queima damos a observar unha maneira de eliminar todos estes vicios e pecados, de purificarse, xa que ese mesmo día empeza a Cuaresma. Esta é unha tradición religiosa. Este moneco cobra varios aspectos dependendo da vila e da localidade. Algúns exemplos pretos a nós, a queima da lamprea en Salvaterra de Miño, xa que este é un animal sagrado e que representa ao pobo. Espazo aberto. O fío que nos une a través da palabra.